Benvidos a un novo directo de Balea Vermella. Mergulladevos connosco no coñecemento científico. Comezamos. Que tal, Javi? Hola, que tal, Iria? Moi ben, que tal? Pois moi ben, disfrutando xa de que volvemos outra semana máis a este directo con moitas ganas de falar con Elena porque pinta moi interesante este tema. Ben, pois para non facer esperar máis a Helena, se vos parece, vámola ir recibindo, vale? Para falar sobre toxicoloxía forense e sobre o proxecto de Investigal. Hola. Hola, Elena, que tal? Hola, Helena, que tal? Ben, gracias. Bueno, moitísimas gracias por sumarte a este mergullo, ao mergullo de hoxe. Gracias, o prazer é meu. Nada, sempre traemos xente moi top, pero hoxe traemos a toda unha presidenta. Vale, isto é outro nivel. O sea, é toda unha honra para Balea Vermella. A verdade é que sí. Vale, pois vou presentar un poquinho a Helena para quen non a coñeza, vale? Helena é licenciada en Farmacia pola Universidade de Santiago de Compostela, é doutora en Ciencias Forenses e Patoloxía, e tamén é presidente de Investigal, a Rede Galega pola Investigación. Non sei se queres engadir algo máis, Helena. Non, basicamente que son mellor Facemos currículos un pouco breves, porque como tedes todos os currículos Sí. tan impresionantes, senón é como presentar a Raíña de Inglaterra, sabes? Que nunca acabas de No, está estupendo, está estupendo. Ben, pois, aproveitando este último dato de presidenta de Investigal, no noso directo, pois xa contamos con xente como María de la Fuente ou como Adrián Cordido. Pero, como decía, aproveitando que és a presidenta de Investigal, pois gustaríanos que nos contases un pouco, ademais de que é Investigal, como xorde a iniciativa. Pois Investigal é unha rede que o que pretende aunar a todos os investigadores galegos, tanto os que traballan en Galicia facendo investigación, ou que non son galegos pero que traballan en Galicia, ou os investigadores galegos que traballan fora e que queren seguir conectados con Galicia. E como xurdiu? Bueno, pois a verdade é que xurdiu un pouco por... Éramos un grupo de xente que viña pelexando batallas como individuais ou problemas moi concretos da investigación. A verdade é que somos bastante novos, tamén temos que dicilo, porque a nosa asociación naceu o 29 de febreiro de 2020, xusto antes de que nos confinaron, o sea, foi nacer e quedar na casa. Sí que empezamos a traballar nela a mediados ou hacia finais do 2019, pero éramos, no meu caso, por exemplo, eu era unha investigadora postdoctoral da Xunta, con contrato financiado pola Xunta de Galicia, a modalidade A, non sei se coñecedes un pouco como va das modalidades, pero bueno, a modalidade A serían 2 anos fora máis un de retorno, e despois tes que presentarte novamente, evalúan, e se tes unha evaluación positiva, o número de plazas tamén é máis limitado e podes optar a modalidade B, non? O que nos pasou a nós é que na nosa promoción, que xa o fixeran antes, quedamos durante máis de 5 meses, ou pretendían que quedáramos durante máis de 5 meses no paro, cal nos parecía inadmisible porque éramos basicamente como 34, 35 persoas para 21 prazas, nos parecía, Claro. sabes? Éramos, además, solo nós, o sea, non era tan difícil, creíamos que tiveran que evaluarnos e tardaran 5 meses en ademais, bueno, coa incertidumbre que eso, non? Conleva. Así que nos unimos esta promoción de investigadores, empezamos a pelexar por, bueno, pois porque eso non pasara, por ter ou que adelantaran os contratos ou que fixeran algún tipo de contrato ponte. Conseguímolo. A verdade é que tivemos un montón de repercusión en medios. Nesa loita empezamos a coñecer outros investigadores ou outra xente de outros colectivos de investigación que tiñan problemáticas similares ou que estaban pelexando por os seus problemas individuais, digamos, non? Xente que estaba no IDIS que estaban pelexando por un convenio colectivo, como Adrián, xente que estaba na IC, que tamén estaban pelexando aquí en Compostela polos dereitos dos investigadores, María de la Fuente, non? Que tamén estaba pelexando por o tema de todas do tema da igualdade. Empezamos a falar de que, bueno, que ao final os problemas non eran só nosos, senón que era como moi repetitivo, incluso xente de Precarios Galicia. Veíamos que os problemas que tiñan eles fai 10 anos seguían agora estando bastante vixentes.
Entón, empezamos a facer unhas xuntanzas por diferentes campus, nas 3 universidades e polos campus Santiago, Coruña, Vigo, Ferrol, Ourense, Lugo, e vimos que eso, que non éramos só nós, que había moita máis xente que tiña problemas similares, que era un tema máis ben estructural, foi cando decidimos que podía ser interesante fundar a asociación. A xente animouse, fixemos a Asamblea Constituinte ese 29 de febreiro, e a raíz de aí empezamos a crecer. A verdade é que estamos moi contentos porque neste ano e medio temos xa máis de 300 socios e sí, ese é o día da Asamblea Constituinte, non sabíamos que en 15 días estaríamos na casa. Foi un día moi especial e moi chulo por eso, porque ao final conseguimos, bueno, pois que o que moitas veces moi difícil, non? Que non só... cando falamos de investigadores sempre pensamos en investigadores predoctorais, postdoctorais, non? Pero tamén, ou IPs, pero tamén temos técnicos, temos xestores, sabes? Tamén temos, creemos que é importante reivindicar o papel que fan toda a xente que traballa na investigación, porque ao final, sen os técnicos, sen os xestores, tampouco somos nada. Claro. E así xurdiu. Vale, pois coméntanos un poquinho como é a organización interna da asociación. Pois, basicamente, traballamos a través de grupos de traballo. Entón, temos o que chamamos grupos de traballo estructurais e logo temos grupos de traballo ad hoc ou para cousas concretas que queremos, proxectos que queremos desenvolver. Os grupos estructurais serían medios, que é o que ten a relación cos medios, nunca mellor dito. Temos o grupo de xénero, que é o grupo de divulgación, non? Porque queremos que non só está ben pelexar, dixo teu pai que volva ao Depor. Non é o meu pai. Non, Seguro que non é a primeira vez que che pasa, claro. Non, cando era o presidente do Depor estaba moi guai, tamén vos lo digo, cando era nena. Era como que entrabas en moitos sitios, pero non, creo que temos un parentesco, pero moi lonxano, así que aclarado isto. Xa non sei que estaba. Bueno, traballamos eso por grupos de traballo, entón temos esos grupos como estruturais, porque non só temos esa parte de reivindicación da carreira investigadora digna, pero tamén queremos facer divulgación para que a sociedade entenda por que a ciencia é importante, a investigación é importante, porque, bueno, parecía que ca pandemia que íbamos a conseguir que o entenderan e ás veces non queda tan claro que eso pase. E despois esos grupos, temos os outros grupos que se fan, pois, para, pois, por exemplo, cando foron as eleccións galegas, fixemos un grupo proceso para xestionar todo o traballo, as reunións. E despois todo eso coordina a coordinadora de Investigal, que somos tantos os representantes dos grupos de traballo como a xente da xunta de representantes que se elixe por asamblea. Esa é un pouco a dinámica. O que queremos é que sexa unha asociación o máis transversal posible. Temos tamén faladoiros, o que chamamos agora... Bueno, acabamos de mudar fai uns meses a Discord, antes traballábamos con Telegram, porque creemos que é unha forma como máis interactiva de que a xente participe na asociación. Temos esos faladoiros temáticos nos que, pois, un faladoiro de predoctorais, non? Pois se tes un problema, eu son un estudiante predoctoral, un investigador predoctoral, perdón, teño un problema, pois que a miña... Podo comentalo no faladoiro, a mellor hai unha persoa de outra universidade ou que traballa noutro departamento que tivo o mesmo problema e pode axudarme. Tamén postdoctorais, de investigación biomédica, bueno, temos varios faladoiros. E o que queremos é eso, que sexa transversal, que intentar que os socios teñan un contacto directo e que ao final traballemos todos, non só a coordinadora, non? Que moitas veces moitas asociacións acaban morrendo porque a primeira coordinadora a mellor está moi animada e despois, cando pasan os anos, a xente tamén, bueno, pues todos temos unha vida, non? E nos queimamos, vou ter ese reemplazo. Así que animo a toda a xente que se asocie, que sexan investigadores, e a todo o mundo que participe, que ainda que sexa un pouquiño, sempre axuda. Estou buscando agora por aquí a ligazón do Discord, así que xa vou la mando aí polo chat para toda a xente que se queira unir. Podedes unirvos ao Discord, inda que non sexa de socios. O sea, temos como un faladoiro público no que pode unirse calquera, pero, bueno, anímovos, é gratis, o sea, que anímovos a asociarvos, porque, bueno, sempre tedes acceso a máis contido. Incluso, se pode decirlo, este venres temos unha xuntanza pola a reforma da lei da ciencia en Discord, no paraninfo que temos no chat de Discord, invitamos a todos os socios a que queran
pois, o que queremos é ter feedback, porque invitáronos a falar no Parlamento, no Congreso Español. Entón, queremos que, bueno, recibir feedback dos socios sobre a reforma, o sea que se alguén ainda non se enterou, porque mandamos varios mails, pero se alguén ainda non se enterou, animamos a que participen, porque é moi bo, porque ao final é importante non ter esa comunicación cos socios. Sí, sí. A que hora dis que é? De 4 a 6, mañá. Moi ben. Vale, ben, a seguinte pregunta era un pouco cales son as vosas liñas programáticas, que por como exposites a dos grupos, máis ou menos entendemos por onde vai, pero sí que nos gustaría que afondaras un poquinho máis. Eu creo que a principal liña, que ao final une moitas das liñas que temos, é a dignificación da carreira investigadora. Non? Isto está unido, pois, unha das reivindicacións que temos é que aumente o PIB que se destina á investigación, pero está tamén moi relacionado con isto da dignificación, porque cantos máis cartos, pois, que exista unha continuidade na carreira investigadora, que non estemos a salto de mata, e ao final eso, creo que o gran titular é a dignificación da carreira investigadora, non? Que os investigadores servimos para algo na sociedade e que estamos... Parece que como somos é unha profesión moi vocacional, non? Como pode ser a de médico tamén ou outras profesións, parece que aguantamos todo, non? E non pasa nada porque podamos traballar sin contrato e como non pasa nada, non? E cousas así. Entón, eso vai unido a moitas cousas, non? Pois que eso, que se incremente o gasto do PIB. Pedimos que se incremente a nivel español. O sea, tampouco pedimos, incluso se nos volvemos locos, podemos pedir que se incremente a nivel europeo, pero estamos falando de incrementos relativamente pequenos, ¿no? Sí, creo que sí, mandei outro día. Sí, había esta gráfica de gasto en I+D por comunidades autónomas que... Sí, o sea, o gasto medio en España é en torno a 1,24, 25 creo que no último ano. Galicia, se buscades aí, estamos... Sí, está por aquí, se non me equivoco. medio de 0,90 ou algo así. O gasto europeo é 2,15, creo. Entón, tampouco pedimos... Se non pedimos ser Alemania, que gasta un 3 e pico, sabes? Pedimos eso. Isto favorecerá que os investigadores, ao final, teñamos eso, pues, unha carreira máis digna e máis continuada, porque un dos problemas fundamental que temos sempre é a falta de continuidade, non? Tes un contrato por un tempo, despois quedas un tempo no paro, despois se tes sorte consigues outro contrato, se tes sorte o teu grupo te pode contratar, pois... E así tampouco somos productivos e moitas veces tamén xera un estrés en nós que non é bo, non? Eu sempre o digo, e parece un pouco tontería, pero é certo, eu sempre que estive traballando fora era como moito máis productiva. E parece que dis, é porque, bueno, non sei, parece que non sabes por qué, pero eu creo que fundamentalmente porque estaba centrada en investigar. Non estaba buscando as castañas para o mes seguinte ou o que fora. E logo tamén, na mesma liña, creemos que é necesario un pacto galego pola investigación, que son durante as eleccións que saiu en os 3 partidos que están ahora mesmo no Parlamento Galego, tiñan no seu programa o Pacto Galego pola Investigación e quedou un pouco en suspenso, non queda moi ben as eleccións, pero eu creo que é importante retomalo, que a investigación sexa algo sistémico, non algo que dependendo de como vai as eleccións ou os partidos que gobernan, pois tal. E despois tamén, a reivindicación da igualdade, da conciliación dos coidados, que creo que é un tema, creo que falaremos despois da lei Ángeles Alvariño, que foi un logro moi importante, pero é tamén unha reivindicación que tamén está moi unida. Ao final, é unha carreira moi competitiva e necesitamos, cando tes esta inestabilidade, pois isto afectate moito máis, non? E logo, reivindicar ao recoñecemento de todos os sectores da investigación, que creemos que tamén é moi importante, non? Sempre falamos dos investigadores e pensamos no persoa que fai a tese e despois continua investigando, pero creemos que tanto esos técnicos como xestores, e tamén parece que todos temos que acabar sendo IPs, non? Investigadores principais, e ter un grupo que traballe, que sexamos os líderes, non? Parece que se non logras iso non triunfas na investigación. Pero eu reivindicamos que debería existir a figura de investigador e non ten por que estar asociada con ser un IP, non? Ti podes levar un laboratorio, tes os teus experimentos, tes un xefe por riba e podes ser igual de válido que o que chega a IP, non?
pero non existe, se non acaba sendo profesor docente, é moi PDI, non? É moi difícil que exista estabilización. Básicamente, eu creo que o resume é unha carreira investigadora digna, que a carreira exista, porque outra das cousas que moitas veces non nos damos conta, non existe a figura de investigador. Claro. Empeza, en algunha universidade empezan este ano, sei que a USC sacou algunhas prazas, 4 ou 5, pero non existe como tal. Sempre o conto un pouco anécdota persoal, pero eu tive unha operación fai un ano, unha tontería, pero vamos, deronme a baixa, e cando fun a pedir a baixa, a que te dedicas? Non, eu son investigadora. E non existía, o sea, non podías seleccionar que eras investigadora, ao final acabaron poñendo que era farmacéutica. Que sí, pero non, sabes? Eu son investigadora. Entón, é un pouco unha anécdota, pero para que vexamos que nin sequera na Seguridade Social existe o termo investigador. Entón, creemos que se siquiera nos contemplan, pois, mal vamos. Difícilmente, sí. Facerse visibles, claro. Sí. É que con isto que decías, tiña por aquí apuntado varias cousas, pero basicamente no directo que fixéramos con Adrián, contábanos que moita xente pois chega a ter problemas incluso de saúde mental, de xerarlle moita ansiedade a súa situación de inestabilidade, e que claro, debido a esa mentalidade quizáis de producir constantemente un ritmo frenético, e todo sen, evidentemente, sen algo que che poida soster. É dicir, en moitos casos ti veste obligada a producir, pero a túa inestabilidade non podes ter un proxecto de vida fora da investigación. É moi difícil porque se non tes unha familia, unha parella ou a veces que te des soporte, non? E que te anime a seguir, ás veces é moi difícil. E o tema da saúde mental é totalmente así, o sea, en maior ou menor medida, non vou decir que todo o mismo sufre, o sea, obviamente hai grados, non? Pero eu creo que todos os investigadores en algún momento sentimos esa presión, esa angustia, bueno, que pode desencadear en problemas máis serios, non? Pero o tema do estrés é moi grave, porque ao final vives nunha incertidume, non? Entonces non sabes se vas ter contrato, eso xera, pois, eu teño 36 anos, quero decir, eu teño un contrato que se me acaba en maio, sabes? Entón, que faz? Eu teño a miña vida, pero, sabes, non todo o mundo, pois, se tes fillos ou se, ao final é moi difícil. Incluso eso, pois, o tema da maternidade que falamos moitas veces, fai que moitas veces a vayas retrasando tanto porque que non tes estabilidade. Que sei que pasa en máis profesións, pero creo que na investigación é especialmente problemático polo tema de que eso está relacionado ca saúde mental tamén, polo tema de que as persoas que traballamos aquí necesitamos estar probando constantemente que temos un nivel de excelencia. Que eu sei que Adrián corrido unha palabra que odia, non? Eu estou de acordo con el niso. É un pouco que decía antes. Non todos temos por que ser os top do máis top, non? Eu creo que está moi ben, e deberían existir esa xente, para iso están os premios Nobel, sabes? Quero dicir, hai investigadores moi potentes e que fan moito traballo, pero non debemos pensar que só esas persoas investigan, porque esos investigadores detrás teñen moita xente que os apoia, non? Porque é imposible, senón... esa presión por conseguir o seguinte contrato, esa presión por conseguir publicar e ser o mellor, conseguir esa praza, ao final o que fai é que, bueno, pues que existan problemas como de ansiedade, existan problemas de depresión, existan problemas de que hai xente que cando acaba a tese di, mira, xa non me dedico máis a isto porque non podo. O certo é que existe e que todos coñecemos casos máis ou menos graves e que todos en algún momento sentimos esa presión, ese estrés, esa incertidumbre ao final. Sí, eu non sei, tamén agora estaba pensando nas conversas que tivemos con Adrián e con María e tal, e sobre o tema desta excelencia, non sei, pero que eu creo que independentemente de que, obviamente, é un concepto que é perverso en si mesmo, non? Porque si todos temos que ser excelente, obviamente alguén vai quedar no camiño, non? Entón, era o que decía tamén Adrián, non? Que pasa? Que os que non son top número 1 non son excelentes? Porque xa o propio proceso selectivo é moi duro, non? E xa a xente que chega, que entra,
é excelente de por sí, non? Independentemente de que non sexa o un, non? É absurdo pensar que só un é excelente. É que a excelencia é ademais un termo, depende de en que área do coñecemento estés, por exemplo. Moitas veces eso tamén influe moito, non? A competitividade dentro desa área. Que o teu tema non sexa, pois no meu caso concretamente, eu fago toxicoloxía forense clínica, e digamos que non é o tema máis top na biomedicina. Eu compito con xente que investiga contra o cancro, contra o Alzheimer, cosas así como que soan moito máis top, non? Entón, as publicacións que eu podo facer van ser en revistas do meu ámbito, que no meu ámbito están moi ben, pero nunca vou chegar a esas publicacións hiper top, que pode ser un Nature ou este tipo de, non, un Science. Eso significa que eu sou peor investigadora? Pois eu creo que non, sinceramente. Non, está claro. Pero sí, é moi perverso o tema da... Parece que eso, que se non eres o número 1 do teu ámbito que non eres nada. E o número 2 probablemente tamén sexa importante. Sí, e o 3, e o 4, e o 25. Claro. Sí, eso por un lado. E despois, por outro lado, bueno, está comentando aquí Coleóptera o tema da maternidade, non? Que como as mulleres moitas veces nos vemos expulsadas da carreira investigadora, non? Tamén porque, o sea, excelencia, eu creo que tampouco podemos identificar ser excelente, ser un moi bo investigador e incluso ser número 1 no noso campo con facer xornadas maratonianas que en calquera outro eido serían directamente ilegais. É dicir, a excelencia non pode ser currar 15 horas ao día, ou a excelencia non pode ser non ter vida privada, non ter familia, non ocuparte dos traballos de cuidados, porque ademais pasa outra cousa que nos esquecemos moitas veces, non? As vidas persoais das persoas moitas veces teñen que ver con cuidar de outros, non? Se ti non o faz, hai outra persoa que está facendo por ti. É dicir, todos estes superinvestigadores tipos top, pois obviamente hai unha persona detrás facendo o traballo que eles non fan. Non? Entón, sí, a ver, pois claro, depende de como consideres a palabra excelencia, está claro. Sí. É dicir, a excelencia supón facer xornadas maratonianas e ademais non encargarte de cousas que legitimamente che corresponden e deberías facer. Sí. Está moi relacionado ao final co tema da desigualdade de xénero, claro. ¿No? Que parece que están... A ver, eu entendo, vamos, a desigualdade de xénero existe en todos os ámbitos e non tes por que ser para sufrila. Pero o certo de que os cuidados, a maternidade obviamente é cousa nosa, porque, bueno, no momento do embarazo non me podes delegar, pero incluso despois de eso, os cuidados non só os nenos, senón os cuidados que se poden facer os adultos, non, a persoas dependentes, siguen recaendo, bueno, podemos falar de por qué, pero recaen nas mulleres fundamentalmente. Ao final o que fai é que exista o famoso gráfico da Teixeira, que seguro que María mencionou, non? Que empezamos sendo moitas máis mulleres e acabamos cada vez menos. E non se pode, sempre se falaba de que, bueno, é un tema xeracional, non? De que antiguamente, pero que se miras os números das postdoctorais, siguen baixando. O sea, xa non temos que ir, xente da miña idade, sabes? Non temos que ir tan aló. Está moi relacionado con eso, ao final cada vez é un sistema máis competitivo, a competitividade fai que no momento en que paras, inda que sexan uns meses, desapareces, perdes o tren e acabas saindo da investigación. É moi triste, é que ademais é moi injusto, o sea, como que persoalmente eu creo que é algo que doe, non? Ver que investigadoras válidas e que traballan moi ben. María di unha frase que non sei se a dixo no vosso directo, pero que a min gustame moito, que é ao final ti tes unha carreira profesional que pode ter 40, 45 anos, non? A mellor paras un ano e medio para ter fillos. Bueno, é que neses 45 anos, ese ano e medio non debería ser nada. Pero parece que xa impide que sigas evolucionando e que sigas traballando. E ademais, tamén é moi pervertido o tema da estabilización, non? O feito de que non nos estabilicemos ou nos estabilicemos moi tarde, estamos falando de que a media de estabilización está nos 40 e pico anos. Co cal, se ti queres ser nai, tens que serlo antes. Porque non, vamos, podes intentar os 40 e moitos, pero a probabilidade de que o consigas xa é moi baixa, non? Entón, eso fai que quedemos polo camiño simplemente por un tema biolóxico, non? De que non podemos facelo máis tarde. A mí é un tema que persoalmente... Eu non son nai, pero querría serlo en algún momento, pero inda que non fora nai, o sea, creo que é un tema tan injusto que unha persoa válida quede no camiño simplemente por
por eso, porque decide ser nai, que é unha decisión persoal e ademais tan, vamos, de que se non queres ser nai está ben, se queres ser nai está estupendo, sabes? Ao final... Claro, pero ten un pouco esta característica que diste de que é impostergable, non? Non é unha decisión que ti libremente podes tomar en calquera momento da túa carreira, como si poden ser outras decisións, non? Sí, como por exemplo, quero tomarme un ano sabático para viaxar polo mundo, pois podo facelo cando teño unha plaza estable, non? Pero isto non. Crees que a lei Ángeles Alvariño ven a mudar algo de todo isto? Fálanos un poquinho da lei, Sí, se che parece. bueno, un pouco para que a xente sepa máis ou menos de que vai. A lei Ángeles Alvariño aprobouse fai, bueno, antes do verán, aquí no Parlamento de Galicia. E a verdade é que é unha lei pioneira no sentido de que non existe unha lei similar en ninguna outra autonomía ou a nivel estatal. E creemos que sí, que pode servir, ou esa é a nosa esperanza, non? A idea coa que naceu tamén que sirva para evitar esta discriminación, que cando ti tes que presentarte algún tipo destos contratos recurrentes que temos, que teñan en conta esos paróns, porque moitas veces o que facían ata agora era, ou ben non os tiñan en conta, que foi o caso de María. María parou nos 5 anos do seu contrato, parou 21 meses, creo que foi. Non, bueno, non me acordo, un ano e algo, un ano e pouco. Non contaron que ela non estivo traballando 5 anos, sino que estivo traballando 3 anos e moito. En outros casos o que facían era que contara moi pouquiño para como decían eles, para o desempate, pero non é para o desempate, estou para... Ou que permitían que te presentaras noutra convocatoria, pero a veces quedabas nun limbo de un ano no paro ou moi ben sin saber que facer. Entón, o que pretende esta lei é precisamente que se teña en conta o tempo non traballado durante as baixas de maternidade, pero tamén pode ser, moitas veces falamos da maternidade porque é máis común, pero tamén pode ser unha baixa porque teñas un cancro, por exemplo, non? Que tamén é como moi increíble que non exista eso. Ou porque a veces o que facían, tiñas un contrato de 3 anos e alargaban o tempo da maternidade, pero xa non te podías presentar ca túa promoción. Entón, o que están intentando ou non tiñan en conta que non estiveches traballando ese tempo. Entón, o que basicamente o que consiste en facer que na propia lei, cando saen as convocatorias, se van a evaluar a túa carreira investigadora, teñan en conta que ti traballaches 2 anos menos ou un ano menos, ou se van a evaluar un tempo concreto da túa carreira que fagan unha ratio proporcional do tempo que non traballaches. Aparte de outras medidas, obviamente, para a conciliación, pero vamos, o máis importante, o que máis pelexamos era que tiveran claro que o parón non só repercute na carreira e non pode evaluarse igual unha muller que tivo ese parón que unha que non o tivo. Bueno, a respecto da lei, quería agradecer tamén que a verdade é que o BNG, nese sentido, que foi o promotor da lei, fixo unha labor moi interesante, pero tamén os outros partidos, tanto o PSOE como o PP, na súa traballo, pero, bueno, todos, a verdade é que ao final acabaron traballando con nós por intentar que a lei saíra e con outras asociacións. Bueno, parece que estaban concienciados en maior ou menor medida, pero todos querían pelexar por que isto salira adiante. Vamos, hai que ser de ben nacidos ser agradecidos, non? Ojalá... Compre destacar o voso labor, é dicir, o labor de presión tamén que é superimportante que fixestes, falar con todos os grupos parlamentares que eu seguía un pouco por redes, todas as actualizacións que subíades, fixestes tamén un labor impresionante, como digo, de presionar os grupos políticos para que avanzaran e para que fora unha posibilidade, que pasara dunha posibilidade a un feito. Sí, é que se diran conta de que era non sei se clamor da sociedade, pero que os investigadores sí que querían que eso saíra adiante, porque ao final unha das cousas que fixemos é facer o manifesto de apoio á lei que máis de 1000 investigadores firmaron, non? Eu creo que eso foi tamén unha presión interesante, porque unha lei parecida había fora cando María empezara a pelexar, María de la Fuente, non pasara o corte. Uns anos despois conseguiron esta presión, sí que conseguiu. A verdade é que quero agradecer desde aquí a todo o grupo de xénero de Investigal porque fixeron unha labor moi, moi, moi potente. Sí, a verdade é que creo que se non era máis clamor era porque a sociedade tampouco sabía moi ben
en que situación estaban os investigadores, porque creo que esa foi outro éxito de Investigal que conseguiche despoñelo na palestra en primeira É liña que e moita xente que non sabía enterouse de que iba a movida, que era unha movida moi tocha. sí, é que a veces Era incluso é moi bastante increíble o difícil que estaba pasando. é moi difícil de explicar. O sea, eu incluso na miña familia a veces explicas que agora teño unha modalidade A, pero agora teño que presentarme a modalidade B, e despois teñen que evaluarme isto, necesito a evaluación de aquí. É incluso difícil de explicar cando queres explicar as desigualdades ou os problemas que tes, é moi difícil de que a xente o entenda porque é un sistema complicado, eso sí que é certo, sí. Sí, sí. Vale, pois agora vámonos meter en fariña do Nunca teu mellor traballo dito. en concreto. Entón, fálanos un poquinho da tua investigación, de que é o que fas ti concretamente. Pois eu eu son toxicóloga forense clínica, fixen a miña tesi doctoral. Eu sempre digo que son toxicóloga, fixen a miña tesi doctoral no Instituto de Ciencias Forenses aquí da Universidade de Santiago. E bueno, que é moi simpático, pero nós traballamos con drogas, é o que facemos. Basicamente, bueno, eu teño a miña etapa predoctoral e parte da miña etapa postdoctoral o que máis facemos no laboratorio é o que é a toxicoloxía forense e clínica, e o que facemos é servir de axuda tanto no nivel forense as casos médico-legais que requiren análisis toxicolóxicos e no caso da clínica as intoxicacións de urxencias ou dos hospitais que requiren tamén os nosos análisis. Non? Eso é o que facemos de rutina no instituto e bueno, levamos xa moitos anos facendo desde que se creou o instituto. Entón, cando eu marco en urxencias a casilliña de drogas, chegabas a vos? Sí. Eu sempre pensei que era Casi. maxia. O sea, a ver, non, é certo que no hospital ás veces teñen algún kit como urxente, non? En plan destos kits de reactivos rápidos que dan como unha primeira aproximación de que pode ser, pero cando facedes cousas un pouco máis serias como a veces aparece no típico de sospeita de intoxicación, por favor, descartar, eso acaba aquí, sí, que acaba en nós. Sí, basicamente traballamos, digamos que temos dúas facetas, non? Temos a parte do departamento que é como a investigación, a parte máis de o que entendemos por investigación, pero despois temos casos de rutina, non? Non somos unha axuda médico-legal no xuzgado e nos hospitais e facemos tamén unha das cousas que, bueno, decían ao principio que sí que somos pioneiros, por exemplo, en análisis de matrices alternativas, non? Nos, por exemplo, fomos o grupo de investigación foi o pioneiro no análisis de mostras de fluido oral, de saliva, que agora se aplica en carreteira para detectar as condutores o consumo de drogas. Bueno, pues a investigación que se fixo nos anos principios dos 2000 foi o que levou o cambio legislativo e foi o que levou que agora estemos facendo de rutinas as mostras. Non? Eu, por exemplo, a miña tese foi en análisis de cabelo e tamén foi empezou como investigación, digamos, non? E agora facémolo de forma rutinaria para diferentes casos xudiciais ou por exemplo, clínicos. o análise de cabelo foi tamén moi famoso, por exemplo, no caso Asunta, ¿no? Que foi unha das cousas que se empregou. Sí. Un compañeiro, eso fixo un compañeiro meu, sí. E tamén outra cousa que facemos moito son, por exemplo, as mostras materno-fetais, non? Por exemplo, meconio para cando queremos detectar drogas durante o embarazo. Eso tamén, a miña tese, unha parte da tese era eso, análisis de cabelos de nais para ver a prevalencia de consumo de drogas en Galicia, e agora facemos o análisis de rutina para os hospitais. Non? Entón, un pouco temos esa doble faceta de que investigamos, intentamos adiantarnos os problemas ou intentar solventar os problemas que temos a nivel toxicolóxico e despois pois, moitas destas técnicas acaban sendo de forma rutinaria. Dicía aquí Lovelace que eu pensei que isto ia de ratibrón, pero polo de toxicoloxía. Bueno, das intoxicacións que poden pasar, non? Intoxicación por pesticidas ou insecticidas ou raticidas. Non é raro, O sea, non é super frecuente, pero non é raro. Sí, é máis común do que a xente pensa, sí. E pregunta Bea, que relacionado con isto sempre pode levar a pensalo, que tal o pasas vendo series ou pelis tipo CSI, se tamén existe neste ámbito a deformación profesional. Sí, a min gústame todas as series de crimes e tal, pero logo cando chegan á parte do laboratorio é como
Porque, claro, ti, además, CSI concretamente ten uns equipos increíbles, o sea, tives o laboratorio de CSI vamos, para chorar do bonito Xa o que é. xeras ti, non? Pero despois é como, eles o que fan é, non sei se os fixachedes, pipetean algo, méteno nun Eppendorf, centrifugan, méteno nun equipo e xa teñen o resultado que sale impreso. O sea, Fallao. todo o que fan é sempre así. E claro, detectan unhas cousas que diste, a ver, nos facemos cousas interesantes, pero tantos... por exemplo, co E do pelo... rapidísimo todo, ademais, non? Sí, nada, en 10 Inmediato. minutos teñen o resultado, xa resolver o crime na hora do capítulo. A min pásame co pelo que nos necesitamos un mechón de pelo, non? Sempre se di máis ou menos Sí. do grosor dun lápiz, un mechón. Non unha Mandan pestana, non un pelillo. un pelo. Claro. É como, a ver, hombre, hai algún grupo en investigación que sí que usa un pelo pero tampouco é representativo, sabes, é como, non, pero non podo facelo nun pelo, costalles moito entender. A ver, CSI é como, supoño que cando ves series de médicos pasará o mesmo, ou cando ves series de abogados ou de periodistas, non? É Eu creo que interesante. na clínica o que pasa é que falta papeleo. Na investigación eu creo que vai todo demasiado rápido. Na clínica o que pasa é que nunha serie de 1 hora, non sei, 50 minutos sería un tío tecleando nun ordenador. E que, claro, igual aí o ritmo Non é que sufría un máis pouco. vende. Sí, nos sería 1 hora eu procesando no ordenador, pasando mostras para ver o que era positivo. Sí, sería o mesmo, sí. Entón non é o máis bonito do mundo. Ou esperando no xulgado para que te chamen para declarar, ou ese tipo de cousas que non se ven na televisión. Pero sí, a ver, a min faime gracia, o sea, ás veces ves que non é que o que digan é incorrecto, que moitas veces o que fan é que o que detectan é como, home, eso tan así, ou teñen unhas bases de datos increíbles, tamén, o sea, detectan, eu que sei, un pesticida, non? Entón, teñen unha base de datos dos pesticidas que foron botados ao ambiente nos últimos 6 anos, por zonas e por cores, é como, non. Claro, é que moitas Pero veces bueno. tamén o problema é que ti detectas, pero despois o que non tes é o elemento comparativo, non? Claro, sí, o sea, eso pasa moito no CSI, detectan calquera cousa e despois teñen como uns mapas increíbles de eso, de situación de, pois eso, nun pesticida, non? Pois no último ano botouse este pesticida en esta zona concreta e ademais como detectei tamén, eu que sei, esta droga que, sabes, é como todo moi... E acaban acotando ese barrio concreto pequeniño, Claro, a ver, non, sí. eso Eso non. pasa, por exemplo, cando fan estudos de xenética, non? Que parece que ti metes unha mostra biolóxica e sae a cara do tipo, non? Sí, O modelo de coche tal, que como, a ver, o sea, non sei como será en Estados Unidos, pero aquí non está toda a poboación tipada, codificada, coa túa foto sí, do además carné, sempre sabes? teñen a sorte de que o tipo está rexistrado porque traballa Claro, nun casino ou porque tivo un delito menor fai anos ou sempre exactamente, está... claro. Sí. Ademais, por exemplo, o da foto, no instituto está tamén a parte de xenética, non? E sei que fan cousas neste ámbito de pues, intentar buscar características físicas, pero é moi difícil, e ali É moi parece que xa tes difícil. que é pelirrojo, de Claro. 1,70 m, sí. Pero bueno, a min gustan as series de crímenes, esas cousas. Pero hai que velas, pues, como todo, ¿no? Con Con ollo cuidado, non? crítico. Exacto, con ollo crítico. Con certa suspensión da credulidade. Sí. Mira, decías antes, comentabas un pouco sobre a túa tese de doutoramento, isto do pelo como matriz biolóxica alternativa. Eu quería preguntarche cal é a diferenza entre matriz biolóxica alternativa e tradicional? Pois mira, as matrices tradicionais serían a sangre, os ouriños, matrices tipo algún tecido, fígado, humor vítreo. As matrices alternativas son matrices que hasta fai relativamente pouco, bueno, sempre decimos relativamente pouco porque o pelo realmente empezouse a analizar nos 90, non? Pero bueno, comparado co sangue ou cos ouriños, non? Son matrices que presentan unhas características que son ventaxas ou alternativas menos invasivas ás tradicionais. Por exemplo, no caso do pelo, é a única matriz xunto cas uñas, pero o pelo nese sentido é máis claro porque podes facer segmentos e ver o perfil cronolóxico de consumo, non? Ti podes ver, pues, basicamente, un mechón de pelo, cada centímetro é máis ou menos un mes de vida. Entón, cada centímetro é un mes de vida, co cal eu, se fago segmentos de 1 centímetro, podo ir, pois no meu caso, non sei cantos centímetros teria aquí, pero a mellor 20 tantos, 30 centímetros, pois eu teño os últimos 30 meses da miña vida neste mechón. Entón, eu podo ir vendo trociño a trociño o que fun consumindo. Eso é a única matriz que permite facer eso, non? Ter unha ventana de detección que te permita ver as drogas e os fármacos que consumiches un ano a, non?
E no caso da saliva, por exemplo, é unha alternativa moi interesante porque é unha alternativa á sangue para o consumo recente, non? Que por iso polo que se usa en carretera, non? É o que permite ver sustancias que se consumiron unhas horas antes, pero cunha toma de mostra moito máis sencilla que ter que sacar sangue, desplazar a un servicio médico e que un personal especializado teña que sacar a sangue, non? Entonces, estas matrices alternativas son o que teñen, que son como matrices que hasta relativamente fai pouco non se utilizaban, ou, xa digo, o de fai pouco a veces, eso, non é tanto, pero que sí que permiten, pois, eso, obter información alternativa ás matrices tradicionais ou que sexan cunha información similar que sexa unha alternativa menos invasiva, non? Esa é o máis sencilla de recoller. Decías agora o das horas, cantas horas de marxe hai previamente ao consumo? No da saliva. Na saliva, depende da Por saber, sustancia. por curiosidade, só. Non, Sí, non porque nos interese de broma especial. É unha pregunta que me fan moito en cenas de amigos. Tamén, sin ninguna relación, non? Por curiosidade. Claro. Sí, a xente ten un interés increíble. No, depende é unha resposta moi galega, pero depende da sustancia. A que máis tempo permanece no organismo é o cannabis. Pode chegar ás 6, 7, 8 horas. O que facemos é temos un punto de corte, entón sabemos que damos como unha concentración e a partir desa concentración, inda que se xa positivo, dámoslo por negativo, porque consideramos que xa non é consumo reciente. É o que se fai. Que tamén hai moitos mitos de consumir fai un mes de positivo en saliva. Mentira. Pero eso pasa moito, non? Sí, non sei se en saliva pasa. O que pasa co cannabis que é como é moi liposoluble, ás veces acumulas en grasa. E o que sí que pode pasar é que deas positivo, por exemplo, polo menos en sangue pasa, ¿no? Se tes unha perda de peso moi brusca, podes volver a activar. Non sei se en saliva pode pasar Sí, isto. o pasa que en saliva o paso moito máis pequeno, que eu sepa, non hai descrito ningún caso no que o perda de peso con leve que siga sendo positivo, pero sí que os consumidores crónicos, o sea, sí que é positivo, pero a niveis moi baixos, non? Sí, Os claro. aparatos que se utilizan en carreteira teñen un cutoff bastante alto. Pero sí que pasa que ademais, acaba de me oír, perdón, o cannabis, ese, que cando ti eres un fumador crónico, fumas habitualmente me refiro pois todos os días da semana ou varios días da semana, tes como unha concentración basal, basicamente, o sea, non chegas a ser nunca completamente negativo, por iso temos que utilizar cutoffs para non dar por positivo xente que consumiu fai 10, 12 horas. Pero sí. Pero bueno, básicamente a política ahora mismo que existe en España de conducción é tolerancia cero, co cal no momento en que detectan tes a multa administrativa sí ou sí. Outra cousa que despois non sexa unha multa judicial, o sea, un caso judicial, non? Eso xa é outro trámite. Pero bueno, nos utilizamos cutoffs para intentar que sexa un consumo recente, non coller xente que consumiu fai días. Preguntaba aquí Diego que se cortas o pelo, iso desaparece ou queda igual cando volve a crecer? É dicir, a sustancia, digamos, ou eso vai o desaparecendo. que se utiliza para a mostra. Pensade, o pelo é unha matriz sólida, entón, se pos a imaxe, non sei se tes a imaxe que mandei, que puxeches antes, aí se ve moi ben. Basicamente, as sustancias están no sangue e pasan por difusión ao interior do pelo cando o pelo está formándose. Si vedes aí, bueno, a parte de abaixo están os capilares, non? Entón, as boliñas redondas son as sustancias, as drogas que están no sangue. Entón, no momento que se está formando o pelo no folículo, a sustancia que está no sangue, pois igual que pasan nutrientes, pois pasa esa droga que está no sangue e queda atrapada no interior do pelo, vale? Normalmente esa melanina. Entón, queda atrapada e cando o pelo crece, esa sustancia aparece despois dun par de semanas, aparece na parte máis cercana á cabeza. Entón, isto hoxe está aquí, pero dentro dun mes está aquí, dentro de 2 está aquí, vale? Vai movéndose. Imagina que só consumín unha vez na miña vida, vale? Teño cocaína aquí. Pois hoxe está aquí, eso dentro dun mes aquí, vai baixando. Cando eu chego aquí e corto o pelo, eso desaparece para sempre. Pero, mentras non corto o pelo, eu vou ser capaz de ver que nese momento en concreto hubo un marxe, obviamente. Isto sí que é CSI, non podes decir o día 12 de xaneiro, vale? Iso tamén pasa moito de... Piden os casos de podes confirmar que o 15 de xullo de... Claro. Podo decir que nesas datas é posible que sí, pero
tan Claro, así... sí, esa precisión que a veces che piden no xulgado, que como, sabes, a ciencia non sí, funciona así, non? no. Funcionamos moitas veces por estadísticas ou por Sí, neste caso por... probabilística, non? Claro. Exacto. Sí, sí, sí. Piden moito. Ou, entón, cantas pastillas ou con concentracións en ouriños tamén, non? Que as concentracións en ouriños son moi variables porque, bueno, pues, produces diferente cantidad de ouriño. Entón, eso é moito ou pouco? Esa é unha pregunta moi... É moito ou pouco? Comparado con Depende. que? Claro, Claro. a veces temos respostas moi galegas, pero é así, o sea, a veces é un pouco depende, pero sí. E que tipo de drogas se atopan neste tipo de test? No pelo? Sí. Ou na saliva, dis? Bueno, Nas dúas. nas dúas, o sea, porque son tanto a saliva como o pelo decías que eran alternativas, non? Sí, o sea, Matrices as drogas alternativas. nos traballamos de dúas formas, non? Pero fundamentalmente traballamos con un panel de drogas que buscamos, que son as típicas drogas, pues, cocaína, cannabis, anfetaminas, heroína, logo fármacos, benzodiazepinas, antidepresivos, Derivados opioides, creo que é, non? metadona... Como? Digo, derivados do opio, non? Sí, fentanilo, por exemplo, tamén, que agora está moi de moda en Estados Unidos, todo eso. Pois temos un panel e buscamos esas sustancias en concreto. Logo hai outras técnicas que tamén se poden usar, que fan un screening xeral, intentan buscar posibles picos, posibles sustancias, non? Entón, detectas un espectro e fas unha comparación cunha librería e intentas saber que sustancia é. Son dúas formas de traballar, pero, bueno, no caso por exemplo, das drogas en saliva, o que temos é un panel que está ademais regulado pola Dirección Xeral de Tráfico, o sea, ti piden que busques esas drogas en concreto, e no caso do pelo temos un método de screening de 35 sustancias e metabolitos que son así as máis comuns, pero, bueno, o que tamén facemos é, cando ás veces pídenos unha sustancia en concreto, que a mellor non está nese panel, pois facemos un método específico para esa sustancia. Superinteresante. Mira, É unha a mí estou pasada. flipando, o sea, estou en serio procesando toda a información que me parece, porque ademais como eu estou moitas veces do outro lado, é como, ai, que guai, que interesante. Sí, que sí. sí. Sí, además está ben a veces este feedback, porque ás veces, pues eso, pues, mellor que estas mostras son mandedes así, ou para ese tipo de Claro. análisis é mellor, sabes, ese tipo de feedback. Sí, efectivamente, isto é moi interesante. Outra cosa que estaba vendo por aquí que tamén me parece moi interesante é que creo que cando estiveches en Escocia de estadía postdoctoral traballaches tamén noutro campo que me parece flipante, que é a toxicoloxía xenética. E Sí, concretamente buscando biomarcadores de toxicidade. sí. Entón, poderías desenvolver un pouco máis isto? Que é, Sí. en que consiste? Eso, a verdade é que foi unha experiencia moi chula que tiven, estuve 2 anos en Escocia, na Universidade a Robert Gordon University, e a idea da estadía postdoctoral sempre foi que eu aprendera algo totalmente diferente ao que fixen durante a tese, non? Que además gustoume moito porque a min gustoume moito a miña tese, é un tema que me gusta, podo estar falando horas do pelo e de como crece todas estas cousas, pero sí que era como que cando acabei a tese necesitaba como desconectar un pouco deso e buscar outra cousa, non? Entonces, no grupo de investigación levábamos moito tempo, ou levaban eles moito tempo que intentando abrir como novas liñas neste ámbito, non? Porque nos, ao final, o que facemos é toxicoloxía analítica, hacemos análisis con líquido masas, con gases masas. Entón, querían como facer outro tipo de toxicoloxía. E tiven a sorte de que me aceptaron ali na Robert Gordon University, onde estaba a profesora Daci, que era Susan Daci, que é a verdade que non pude ter máis sorte, non, de dar con ela, que é unha persoa que leva anos traballando neste ámbito Ao final, o que facemos é aplicar técnicas de bioloxía molecular para ver marcadores de toxicidade. Ela levaba anos traballando no ensaio Cometa, non? Entonces eu fun para lo. E basicamente o que me dediquei foi traballar en proxectos que eles tiñan nese momento ali, pero o que fixen foi aprender as técnicas, non? Porque eu viña eso, pues, da analítica, dos meus cromatogramas e as miñas extraccións, e ali o que facíamos era, pues, eso, técnicas de bioloxía molecular que caracterizan a nivel molecular pois, os efectos tóxicos que teñen as sustancias, non? Pois, xenotoxicidade, pois que dano hai no ADN cando estás exposto en tanto células somáticas, entón aprendín cultivos celulares, o ensaio Cometa e diferentes técnicas. Estivo moi interesante por eso, porque foi como cambiar totalmente, aprender, casi non facer unha tesis de novo, pero sí que
foi eso, cambiar totalmente. E o bo é que agora a volta o que estou facendo é traendo esa línea de investigación e empezando a facer cousas cas novas drogas sintéticas, non? Un pouco unindo a parte analítica e a parte esta de toxicoloxía xenética. Porque estos biomarcadores de toxicidade, que aplicacións teñen ou para que se utilizan exactamente en investigación? Depende moito. Por exemplo, eu sempre digo que o que facía ali era buscar o contrario. Aquí busco o que fai dano e ali buscábamos o que fai ben, non? Pero ao final as técnicas eran as mesmas. Por exemplo, o que facían en Escocia non ten nada que ver, pero buscaban efectos da diferentes sustancias da comida, en concreto traballei co ácido fólico e cos derivados dos folatos naturais, que efectos tiñan de protección contra o cancro de colon. E o que quero facer aquí é traballar, ver as novas sustancias psicoactivas, que son drogas que non están prácticamente estudiadas, que efectos teñen tóxicos sobre diferentes, sobre a membrana, sobre o material xenético, e ver se esas sustancias en diferentes liñas celulares, non? Pois no fígado, no ril, e ver que efectos teñen estas sustancias nos diferentes sistemas, porque moitas delas non teñen ningún tipo de estudio de toxicidade, entón non se sabe. E de que drogas estamos falando? De que tipo de drogas? Sí, son as que se chaman NPS, as novas drogas psicoactivas. Non son moi coñecidas para o público en xeral, pero sí que se buscas en internet novas drogas psicoactivas ou spice, ou saen foros de xente falando moito desto. Basicamente, a partir do 2008, empezouse a detectar nos mercados europeos a nivel mundial, en Estados Unidos, sí, esa é a gráfica. Empezaron a detectar mogollón de sustancias de drogas, o sea, tiñas casos, non? Pois un rapaz que chegaba a urxencias con un cadro claro de intoxicación, un caso forense, un claro caso de intoxicación, facías os teus análisis habituais e non detectabas nada. Entón, facendo pois máis analíticas e moito máis completas, o que veían era que aparecían sustancias que pois nunca se habían utilizado como drogas previamente, non? Esas son que chamaronse novas sustancias psicoactivas, porque eran novas no mercado. Non porque foran novas, por exemplo, unha das máis usadas ahora mesmo é a mefedrona, esa foi sintetizada en 1929. Vale, pero empezou a utilizarse no 2008 no mercado de drogas. E por que a xente empezou a utilizar estas cousas? Bueno, por unha parte, porque non se detectaban nas analíticas, pero tampouco estaban legisladas, o sea, non estaban nos convenios internacionais sobre drogas. Co cal, ti podías compralas por internet, mandabanche a casa, e inda que che pararan na aduana non podían facer nada. Ademais, moitas delas veñan en sobres moi bonitos onde poñía non apta para consumo humano. E con eso xa era o que se chamaba incienso, sales de baño, a mellor oichedes falar das sales de baño. Sí. Sí, porque hubo o da droga caníbal, que tamén foi moi famoso foi uns anos, non? Pois ese tipo de sustancias eran este tipo de sustancias que se sintetizaron ou recentemente, fai anos, e que nunca se habían utilizado ou se habían feito a veces algún cannabinoide, había feito algún estudio para posible aplicación clínica, pero estudios moi preliminares de toxicidade, detectouse algún problema, descartouse. E, ademais, moitos dos traficantes o que facían era sintetizar as moléculas a través dos artigos científicos. Vale? Collían artigos científicos moitas delas ao principio tiñan iniciais que eran Universidade Hebrea, era HU, non? Universidade Hebrea, ou, sabes, tiñan ese tipo de nomes. E a xente teñan efectos similares a cocaína ou ao cannabis, non? Entón, por unha parte, non te detectaban, por exemplo, se tiñan controles no teu traballo, en ese tipo de cosas, non te detectaban, e por outra, era moi fácil o acceso porque era un clic a través de internet. Que problema hai? Pois que non se sabe o que fan. E moitas veces ti compras spice chamado A, e hoxe ten un compuesto e mañan ten outro completamente diferente, porque, bueno, obviamente a cadena de produción non é a que ten o mellor sistema de calidade. Entón, sí que foi un problema que empezou eso, a finales do 2000, o gordo foi a partir do 2010, e ahora mesmo en Europa temos máis de 700, casi 800 sustancias controladas novas que apareceron nestes últimos anos. Moitas usanse pouco tempo e desaparecen, pero outras siguen usando. Entón, desas sustancias non hai prácticamente ningún estudio de toxicidade. É un pouco o que queremos facer. E como é este traballo que facedes?
Pois facémolo por as dúas vertientes, a parte analítica e a parte molecular, non? Entón, por unha parte, buscar técnicas que permitan detectalas e, ao mesmo tempo, buscar en mostras que a veces non sabemos que tiñan esa sustancia se consumiu. Por exemplo, temos un proxecto moi chulo do Plan Nacional sobre Drogas en colaboración co Hospital Son Espases de Mallorca. Claro, eles reciben todo o que ven de Ibiza e Claro, Mallorca. claro. Sí. Entón, o que facemos é reanalizar mostras sospeitosas por, bueno, temos varios criterios de selección, esas mostras se reanalizan e moitas veces detectamos sustancias que non se habían detectado na primeira análise. Esa sería a parte analítica e despois temos a parte de eso, pois, de estudios de toxicidade a nivel con liñas celulares para ver pois, algunha sustancia en concreto que sí que ten unha prevalencia un pouco máis alta e que, en concreto, estamos ahora mesmo traballando con a mefedrona, que é un derivado anfetamínico, pero eso, que ahora mismo sí que xa está prohibido aquí en España, pero hasta fai, non sei, 10 anos non estaba regulada. A xente, bueno, moito é relativo, pero bueno, en torno a un 0,2% da población española recoñece haber consumido mefedrona algunha vez na súa vida, que para estas sustancias é bastante, entonces estamos vendo que efectos a longo prazo e a corto prazo ten sobre diferentes sistemas. Tedes algo xa, digamos, clarificado, que saquedes algunhas conclusións ou simplemente estás No, empezando? estamos empezando. Temos a parte analítica, sí que xa temos esa población concreto que creemos que son consumidores de metanfetamina tamén asociados a este consumo. Sí que se está vendo que sí que a porcentaxe de novas sustancias é moi alta, pero a parte biolóxica vamos comenzar agora. Basicamente estivemos montando o laboratorio que además co COVID foi unha tortura algunhas cousas que chegaran a tempo, pero sí, estamos comenzando agora. Falabas antes da famosa droga caníbal, e non sei se tamén a burundanga e así entran neste tipo de novas No, sustancias. Non. a burundanga é a escopolamina, que Ujú. seguro que basicamente é un derivado tropínico que se utiliza como fármaco, é un fármaco que se utiliza, por exemplo, cando tes pedras no ril, ¿no? Para Ujú. dilatar. É un relaxante muscular e ten un efecto así un pouco sedante. Eu a verdade é que aquí non encontrei así moitos casos, encontrei un par de casos que sospeitábamos que podía ser iso, pero donde sí me cadrou velo moitísimo e daba bastante medo era cando estive traballando en Barcelona unha tempada, Sí. 2010-2011. Que estiveches no Hospital do Mar? No, estive no Clínic. Vale, é que eles teñen, tanto o Clínico como o Hospital do Mar teñen varios traballos moi interesantes. Sí, A burundanga é moi difícil de detectar analíticamente. Moitas veces tes casos en que hai sospeita de burundanga, pero logo, cando mandas as mostras a analizar, non é posible detectalos. Que iso non implica que non exista esa sumisión, non? Que ese é o tema da sumisión química, que non sei, bueno, non sei se queredes que explique un pouco que é a sumisión. Sí, Utilizar, sí, sí. a mí é basicamente, que me parece interesante, sí, sobre todo utilizar porque unha moitas veces, sustancia. digo que moitas veces vemos no telexornal ou así, novas deste estilo, e hai descoñecemento sobre Sí, este tipo de sustancias, non? sí, son sustancias que se utilizan, que moitas delas son fármacos e a xente utilizas para que a persoa perda un pouco a vontade, non? Son, pois, deixante como unha especie de trance, non é trance, pero, bueno, nun limbo moi relaxado, con unha falta total de voluntade, pídenche o PIN e das o PIN, non? E moitas veces pensamos sempre na violación, pero moitas veces a sumisión química utilízase para roubar directamente, non? Ponenche algo na copa. E moitas veces, cando falamos de sumisión química, pensamos eso, en alguén meténdolle algo a outra persoa na copa, pero ás veces simplemente aproveitan que a persoa está pois, borracha, non? Que é o máis común, aproveitan ese estado de semi-inconsciencia para facer un delito, non? Cometer un delito. Que pode ser eso, unha violación, que é o máis pois, que máis sale na televisión, é máis grave, e logo están os roubos, non? Entre esas hai varias sustancias que se poden utilizar, e a burundanga, bueno, pois non deixa de ser escopolamina, pero, bueno, veu de Sudamérica, onde ali se utiliza moito, chamase burundanga porque é unha planta. E si, hai casos descritos, hai casos nos tivemos un par deles nos que sí que fomos capaces de confirmar a escopolamina, pero normalmente o problema é que a 6 horas máis ou menos desaparece, 6-8 horas desaparece do corpo,
Co cal, imagínate, se ti te drogan hoxe, non? Pasas a noite, quedas inconsciente, despertas pola mañán, entre que a veces non sabes moi ben que pasou, apareces nun sitio raro. Cando van a denunciar ou van ao hospital, xa pasou tanto tempo que xa non é posible detectala. Sería posible detectala en pelo, eso sí. Pero claro, a concentración, a cantidade tan baixa, un consumo puntual dunha concentración moi baixa, a veces é moi difícil de detectar. Entón, moitos destes casos, sí, hai sospeita, hai unha clínica que se pode asociar co consumo de algún destas sustancias, pero despois, a nivel analítico, é moi difícil. Eu tiña tamén por aquí unha dúbida sobre estas novas sustancias que decías antes que claro, non, a palabra novas é relativo, non? Porque hai algunhas que xa levan moitos anos no mercado, digamos. E tiña por aquí o éxtase líquido Sí, que se falaba de que nos GHB. últimos sí, GHB, GHB, sí. sí, que nos últimos tempos tiña por aquí apuntado que se detectara tamén no mercado presencia de GBL, o sea, gamma butirolactona, que ten unha estrutura moi similar a GHB, que é o organismo humano, digamos, que transforma no mismo, non? O sea, que se pode confundir as dúas Sí, sustancias. sí. Sí. Básicamente, as novas sustancias psicoactivas realmente, o GLB, GHB, eso digo en castelán, perdón, porque teño como moi metido na cabeza. A ketamina, por exemplo, tamén, son novas sustancias, pero non se consideran dentro deste grupo, porque sí que levanse utilizando como drogas moito máis tempo, están como moito máis establecidas. As novas sustancias son máis, a veces non é que se usaran desde fai moitos anos, é que estaban sintetizadas desde fai moitos anos. Vale, xa existían, xa estaban, coñecíanse a sustancia, pero non se consumía como droga. O caso do GHB ou GLB, basicamente son... o GHB é un composto endóxeno, o sea, ti teslo de forma natural no sangue, o que pasa é que cando consumes unha cantidade moi alta, non? E tamén, analíticamente, é un reto, porque como é un composto endóxeno, o que ves non é... Normalmente ti, cando analizas pois, unha mostra, non? Pois ves un pico se hai ou non hai. Non? Pois cocaína, hai ou non hai cocaína, non hai dúbida. Se hai cocaína, consume cocaína, se non hai cocaína, non consume cocaína. Pero o caso do GHB, ti tes que ver pola concentración que hai, se eso se corresponde con consumo externo. É tamén unha droga que se pode utilizar no caso da sumisión química, porque tamén é un sedante, bueno, fai ese efecto... A mí non me gusta moito falar da sumisión química porque parece que das ideas, o sea, de que sustancias se poden utilizar, parece que das ideas para decir que sustancias son as mellores como caso da sumisión, ¿no? Pero bueno, é interesante porque pasa máis do que pensamos. Moitas veces non se denuncia. Tamén me parece interesante divulgarlo dende outro punto de vista, porque de alguma maneira tamén ter presente que isto pode acontecer, non? Sí, eu creo que é importante, a veces non me gusta decir esta sustancia, no, sustancia, claro. Por eso, pero o tema de falar dele é moi importante porque ao final... Eu en Barcelona, xa che digo, alucinaba porque xa non só como persoa sanitaria, non, que traballaba ali, sino como persoa nova que se movía por Barcelona e facía a súa vida e tal, que ás veces xente dali che decía como en plan, nunca deixes o vaso sin supervisión. Sí, a típica cosa que che decían as nais ou as aboas, non? Que a veces che meten algo na copa. Pero eso para min aquí era unha marcianada. O sea, nunca, quero dicir, non era unha cosa que se me pasara nunca pola cabeza. Igual se estabas nun sitio que era un pouco frecuente, así, pero como que non estabas pendiente, sabes? E ali era como que todo o mundo tiña moi na cabeza que eso era algo super perigoso que non debías de facer. Entón, tamén me parece que comentalo é interesante neste sentido, non? Sí. A ver, esas cousas pasan, é unha realidade. E moitos dos casos que temos de sumisión química, que é isto de utilizar unha sustancia para deixar a persoa na cabo e cometer un delito, moitas veces é alguén que mete, pero moitas veces é ti mesmo que o sea, ti consumes pois, moito alcohol e aproveitan que estás... Entón, eso é unha... Pasa, o sea, non pensemos que só nas películas, non, o tema, ao final está o tema do consentimento, non? Hai moita xente que sube unha línea, parece que como non estás metendo ti a sustancia no vaso que xa non pasa nada porque non consinta, non? É tan grave, bueno, a mellor é máis grave que mete a sustancia, pero eu creo que tan grave é unha cousa como... Igualmente, igualmente estás nunha situación moi vulnerable que no que evidentemente non podes consentir.
Pasa, xa te digo, nós temos todos os anos varios casos, un número que asusta ás veces, e moitas veces a veces non somos capaces de confirmar que existiu a sumisión química, pero outras veces sí. Están aí e pasa, e nos recibimos casos de Galicia, quero dicir, non recibimos a nivel de saliva, sí que recibimos de toda España, pero os casos dos hospitais son só galegos, están aí. Sí, sí. Pois non sei, Iria, se tes así algunha cousa que queiras comentar. Ben, bueno, que con Elena podería falar horas porque me apetece bombardeala a preguntas, pero eu creo que é momento de liberala, non? Igual. Sí, sí. Cando que irades. Nada, se queredes facer un último comentario, algunha última cuestión para Elena, aproveitade agora, porque senón imos pechar xa, e senón, Elena, por ir pechando, se queres facer ti algún comentario ou algo que queiras, non sei, promocionar ou aparte xa decíamos Si, eu veño a mañá falar de investigar. xa decíamos mañá a De 4 charla en a Discord. sí, sí. E nada, animarvos a que se traballades na investigación en Galicia, ou sodes investigadores galegos fora, exiliados, como les chamamos nós, por favor, pasade pola páxina web, investi.gal, é moi faciliña de recordar. Moi chula e Veredes... moi ben usado o .gal, por certo. Gracias, eso hai que recoñecer a quen o fixo, que temos... a verdade é que é maravilloso, a xente que coñeces na asociación é maravilloso, porque, claro, ti estás no teu laboratorio e de repente empezas a coñecer xente que fai unhas cousas moi guai, a web hai que recoñecerlle a labor a Hugo, dende aquí o digo. E nada, pasadevos por... sí, está aí Zulema, que é unha das membros da coordinadora. Sí, temos os exiliados investigaleiros, que é un mapa moi chulo no que a xente pode, se está fora de Galicia e quere participar, pode marcar no mapa onde está. Por exemplo, se estou buscando unha estancia predoctoral ou postdoctoral ou vou emigrar a ese país e non sei moi ben como tal, para poder contactar con xente que xa está no país. Así que animovos a pasar pola web e que vexades o que facemos, que vexades os grupos que temos, pasar polo Discord e a ver se vos animades a inscribirvos. Así xa moi rápido, porque nos preguntaban por aquí se traballades algo con mostras animais para casos de intoxicacións das especies domésticas. A resposta corta é non, a larga é ás veces. Non, normalmente non. Hai casos moi puntuais de algún veterinario que nos chama ou algunha persoa en concreto que a veces rollos entre veciños, non? De o meu perro apareceu morto, tal, de forma, porque a nos podemos contratar de forma privada, o sea, pode ser unha persoa, igual que pais que queren saber se o seu fillo consume. O que pasa é que nós temos unha facultade, o sea, a facultade de veterinaria en Lugo teñen a colaboración, creo que co hospital, non me acordo do nome, pero vamos, teñen aí unha colaboración e normalmente fanas ali. Pero a veces casos puntuais, pues eso de apareceu o perro e queren comprobarse, tal, pero son, de conflitos non é o que... veciñais, non? Que é moi típico... Sí, pasa. En plan de apareceu un cadelo morto e creo que foi o veciño, quero ver se ten algo. A veces recibimos ese tipo de casos a nivel privado, non? De xente particular que queres facer. E xa por último decían que che parece o consumo voluntario e Perdón, controlado de drogas. Di aquí unha persoa, Hospital Rof Codina, efectivamente. Rof Codina. Sí. Decía que che parece o consumo voluntario e controlado de drogas, que se debería haber medios de analizar as sustancias antes de facelo. Vale, vou contestar primeiro a segunda pregunta, que é máis corta. Xa existe unha ONG que se chama Energy Control, que podes enviar a túa droga e que che analizan e che din exactamente o que é. Vale? Entón, se vas facer un consumo dunha sustancia e queres estar seguro do que consumes, existe esa ONG que se chama Energy Control, e fano. O sea, además creo que é gratuito, creo que só tes que mandalo e eles fan a analítica. O tema do consumo voluntario controlado é un tema moi complexo. Eu teño unha opinión personal que cambia a veces según como é o tema. Eu creo que mentras non fagas danos máis, é un tema de decisión túa, pero a veces o de non facer danos aos demais é relativo, porque se tes unha adicción en la que non conduzas e mates a ninguén, nin fagas en que a dinámica familiar a veces tampouco é a mellor do mundo.
Logo, se falamos xa do cannabis ou que se é igual ou peor que o alcohol, eu creo que non. O tema da legalización das drogas é un tema moi, moi complexo. Eu non teño unha opinión totalmente cerrada. É dicir, eu creo que ás veces estou máis a favor e outras máis en contra, pero ao final, o de controlado, o sea, a pregunta é voluntario e controlado, non? O de controlado ás veces non é tan sinxelo de que sexa controlado. Sí, o sea, as adiccións están aí, existen, é certo que non todo o mundo acaba desenvolvendo unha adicción, non? Eso é unha realidade. Pero onde está o control ás veces é moi difícil, é como organizar. Bueno, a legalización do cannabis está aí, hai moitos países que están facendo, eu creo que chegará, eso sí que creo que chegará, pero as outras drogas, por exemplo, legalizar a heroína, non sei, sabes? Eu creo que non, pero tamén entendo a liberdade individual de cada un de tomar as decisións. Sí, é complexo, sen dúbida. É un tema que podemos debatir outro día durante media hora, ou, vamos, 3 horas, porque é un tema moi complexo. Se cabe o problema aí é falar de drogas sin sentido amplo, non? Exacto. E que moitas veces as decisións legislativas, baixo o meu punto de vista, non se toman tanto con criterios científicos como con criterios de alarma social, non así de unha forma moi vaga. Ui, sí. Sí, eso Entón, pasa quero moito. decir, posiblemente esa resposta habería que buscala para cada sustancia e E tamén, para perdón, eu tamén creo moito na idade. O sea, tamén. ao Sí, final... era a segundo pero Sí, que iba a perdón. poñer. É que incluso o tema do alcohol, que non deixa de ser unha sustancia legal, non? Está prohibido consumir alcohol antes dos 18 anos, obviamente non é verdad. Quero decir, só hai que ver as estadísticas, non? Pero sabemos que o alcohol a certas idades, cos anos pode ocasionar ser un consumo moito máis peligroso, non? Entón, certas drogas a certas idades, pero claro, como controlas eso? É que é un tema moi complexo, o tema da legalización é moi complexo. Incluso en países como en Uruguai, que xa é legal o cannabis, ou en algúns estados de Estados Unidos que levan xa tempo sendo legal o cannabis, por exemplo, ven que hai máis casos de conducción baixo os efectos do cannabis, non? Eso sí que non o vexo ben, obviamente, porque aí xa non te pos en perigo ti, pos en perigo a outra persoa. Entón, non teño unha opinión, o sea, é un tema que debatimos moitas veces no laboratorio, pero ou o tema, por exemplo, eu fixen a tesis sobre drogas no embarazo, non? Entón, claro, é a túa liberdade individual como persoa de consumir a sustancia, pero ao final estás perxudicando o bebé que tes dentro. Entón, ves cousas moi heavies. Entón, bueno, se vale de algo, eu son astemio, pero que non son. Pero eu entendo a xente, quero dicir, eu sí que entendo que a xente quera experimentar, pero hasta que punto a experimentación e a adicción a veces poden ter unha barreira difícil de pasar, non? Sí, sementando para futuros programas, sí. Queres un día facemos un debate sobre a legalización. Bueno, podemos aproveitar, porque ímoslo dicir despois, pero no vindeiro directo imos falar cunha persoa, bueno, imos facer un directo temático sobre un libro, pero é unha persoa experta tamén en bioética, así que seguramente sexa unha persoa que nos poida falar aquí largo e tendido sobre este tema. Sí, e logo está a nivel legislativo como regulalo, non? Como que vende a farmacia. Pero a mellor hai farmacéuticos que igual que non queren vender preservativos, que eso non o vexo ben, pero igual que non queren vender preservativos non querrán vender heroína, ou non querrán vender... Ou tes unha tenda específica como teñen en Suecia, por exemplo, o alcohol non se vende nos supermercados, vendese as tendas estatais que venden alcohol. Bueno, xa te digo, podemos estar debatindo moito tempo. Moitísimo. Ben, pois nada, ímolo deixar aquí xa porque prometimos a Elena unha hora e pasámonos bastante desa hora, así pero que habrá que cenar, desculpa. ¿no? E nada, Elena, encantadísimas de que estiveras aquí. Moi interesante o teu traballo. Desexámosche o mellor e que oxalá que tamén dende investigar acadedes os vosos obxectivos, porque é unha loita super lexítima e moi necesaria, que conte con todo o apoio
da sociedade, porque o benestar das investigadoras vai repercutir no benestar da sociedade tamén, porque é o futuro dese benestar social. Así que nada, moitísimas grazas por estar esta noite no noso directo. Empezamoste a que volvas dentro duns meses, se queres, a debatir sobre todo isto da bioética e as drogas, que é un tema Moi apaixonante interesante. tamén. Moitas gracias a vos e nada, un placer e cando queirades. Moi ben, pois Moitísimas nada, gracias, Elena. moitísimas grazas, Gracias. Elena. Boa noite. Abur. Hasta loguiño. Agur.